Xornadas sen gañar, esas 5 derrotas consecutivas, como vos sabe esta victoria? Ben, bueno, moi ben, a ver, a verdade é que evidentemente pois facía moita falta, sobre todo porque ao final, bueno, hai que gañar. Bueno, creo que estamos facendo o que digo sempre cando veño aquí, moitas cousas ben, pero evidentemente pois, os resultados non estaban chegando por unha cousa ou por outra. Bueno, creo que ao final seguramente no momento que menos xa pensábamos que podía ocorrer, pois bueno, ao final creo que moitas veces hemos tido esa mala sorte nos tramos finais, en momentos puntais de partido que hoxe pois non se acompañou e bueno, pois creo que ten que ser un punto de inflexión para bueno, para ao final mirar para arriba e sair desa zona na que estábamos. A expulsión de Galván no minuto 32 finalmente parece que non condiciona tanto o partido como podía parecer, non é tan, porque o Salamanca reponse ben desa inferioridade numérica e acaba xogando na selección. Eu creo que non condiciona porque, bueno, ao final vamos un 0 do descanso, temos o 2-0 de Thiago, que o partido creo que acaba aí, e logo, evidentemente, pois, na situación na que estás con un 0 en descenso, ao final eles propoñen o partido que teñen que propoñer e ti nese momento pois, tes medo, non sabes se atacar e non queres defender. Entón, ao final, pois, non xogamos a nada durante 25 minutos. Ao final, moitas veces, ou metes o 2-0 neste partido ou vas a estar nesa situación que nin vas para diante nin vas para atrás, e case mellor que ao final que, bueno, non evidentemente que te metan gol, pero bueno, que ao final é a única maneira que tes un pouco de que eles volvan para atrás e ti ir a polo partido. Pero creo que máis que polo medo que tes ti a perder o que tes, eles que saben que non teñen nada que perder, pero bueno, evidentemente, ata que conseguiron o gol, creo que foron mellores que nos na segunda parte. Tivestes que valeirar todo neses minutos finais, a entrada de Kingsley ao final decisiva, que lle aporta este futbolista que queda no equipo, porque, bueno, nada máis chegar, nada máis entrar no campo, o primeiro balón que toca xa unha oportunidade, acaba marcando ese gol, ten boa pinta, boas trazas. Bueno, pois ao final creo que está aí, non quero que me vexa moito, que falar ben del en directo. Pero bueno, ao final, como viches hoxe, ao final un xogador moi completo, que ao final é capaz de ter moitos registros, tanto espacio como demostrou na última xogada, tanto va a xogar de espaldas, no área é un xogador que tamén, bueno, se desenvolve ben e sobre todo o que dixen antes, alegrome por él, porque bueno, entendo que ven dun ano un pouco complicado para un delantero sen ver porta e bueno, xe, pois creo que non hai mellor maneira de entrar aquí como esa, pero bueno, ao final que non se quede só na boa impresión de 10 minutos que deixou hoxe, que bueno, siga aportando estas cousas que tamén hoxe pudimos ver todos. Tamén se estreou Currás, que tampouco marcara esta temporada, un gol importante, ademais, o que era ese 1-0, despois de tantos minutos como levaba de sen marcar, non? Sí, por eso digo que somos un equipo absolutamente imprevisible. Somos capaces de ser o máximo goleador e estar sen meter gol 360 minutos. Somos capaces de ter tramos de fútbol vos en un momento pois de tirar o traballo que facemos. Somos capaces de moitos partidos que ao final cando te dan un golpe somos capaces de repoñernos e volver a ter ocasións aunque non as metamos. Bueno, para o malo se toca dicir que somos o que somos para lo bueno, pero bueno, es evidente que si queremos salir desa situación, lo que decimos sempre, somos máis regulares e máis sobrios para ao final, pois se estás incómodo acabar un 0 que non pase nada, porque non estaba pasando tampouco nada, pero, a ver, esperemos que isto tamén sexa un cambio sobre todo de dinámica, sobre todo de ánimo, de estado do ambiente, porque fican no día a día, é moi bo con eles, esta semana entrenaron como entrenador, vamos, non podo ter queixa ninguna da semana que fixeron sabendo na situación na que estábamos, entón, bueno, a seguir, que non queda outro, non podo dicir nada máis. Moi ben, Bueno, pois veña. parabéns.